unha mañá espectacular, de risas e de compañía, porque podemos ver toda esta problemática desde o punto de vista do humor e logo coñecer como distintas causas e distintos colectivos e que todos temos unha preocupación común, poñer en valor e dar a coñecer as nosas microexperiencias que realmente non son tan micro. Bos días, benvidos a Radio Globo. No programa de hoxe imos a causa do extractivismo. Traeremos xente de Touro e xente de Altri, dous movementos tamén. Chegamos á conclusión de que a xente sabía que pesaba algo. Para nós eu penso que foi moi inspirador encontrar tanta xente nova con ganas de pôr ideas en acción. Estamos loitando por cousas diversas, pero que se poden xuntar nun mesmo tema, é fermosísimo, é algo incrível. Como varios colectivos, nós tamén formamos parte desa forma de entender o mundo, de participar, de ser solidarios. Para nós é moi importante compartir experiencias, explicar as nosas. Desde xente que ven desde lá baixo do Rosal, a xente de Pontedeume, pasando por Touro, pois nos sentamos aquí uns colectivos do máis diverso e que temos moitos puntos en común. ¿Quién quiere dejar su hogar? ¿Y si el globo fuera la casa de todas las formas de vida? O Globo eu a verdade que entrei como unha formación un pouco a nivel persoal e levei má sorpresa de ver un proxecto superpotente, non? Con 3 pinceladas de luces, cámara e acción se pode construir unha mensaxe que se pode tratar de transformar a sociedade, non? Destaco o traballo en equipo, o traballo en grupo, é dicir, poder sentirse grupo e poder ver que o teu proxecto e as túas ideas se poden levar a cabo. Cooperamos cunha asociación de día con persoas con Alzheimer que se chama FAMO e nós como instituto vamos ali a tocar música cos usuarios do centro. Pois foi moi enriquecedor porque ao final aprendimos moito deles, de como a música move a tanto os sentimentos como as persoas, como un pouco a todos. Moi bonito poder ver todos os proxectos que fan a xente, non? Mirar como cada un esforzouse no proxecto que ele elexiu. A mí esto me llena de fuerza, también de esperanza, porque sabemos que no estamos solos, no estamos solas, que nos estamos acompañando, que en el mundo están pasando cosas muy duras, pero con todo este trabajo que se hace tan hermoso de la solidaridad, de sentir el dolor del otro, de seguir haciendo cambios, aquí está la fuerza, la esperanza de que vamos a cambiar este mundo.